Todas as aulas virtuais teñen a mesma estrutura. Na parte central, os distintos temas permiten organizar os contidos docentes. Na parte dereita, os distintos bloques amosan información como as últimas noticias, o calendario ou os últimos cambios feitos nos contidos. Na parte esquerda, ademais do bloque de navegación, poderemos modificar aspectos xerais a través do bloque Administración. En primeiro lugar, verificaremos que a aula está accesible para os estudantes. Editaremos a configuración da aula e modificaremos a opción Visibilidade da aula segundo corresponda. No apartado Ficheiros e Envíos, poderemos ver que o tamaño máximo para cada arquivo que incorporemos á aula é de 500 MB. Gardaremos os cambios para facelos efectivos. Para poder incorporar ou editar os contidos da aula, pulsaremos sobre o botón Activar edición. Por defecto, as aulas dispoñen de diversos temas para incorporar os contidos. Podemos engadir máis temas pulsando sobre Engadir temas, indicando a continuación o número de temas extra a engadir. Pulsando no menú Editar de cada tema, podemos editar o tema, para cambiar o seu nome e descripción, agochar o tema, para evitar que os estudantes teñan acceso aos contidos deste bloque, ou eliminar o tema, que o eliminará xunto cos seus contidos. A visibilidade só afectará aos estudantes. Os docentes sempre terán acceso a todos os contidos independentemente da súa visibilidade. Estas mesmas opcións tamén están dispoñibles para cada un dos recursos e actividades da aula. Usaremos as frechas situadas na parte esquerda de cada actividade para reordenarlas arrastrando e soltando. Para engadir novas actividades, pulsaremos sobre Engadir unha actividade ou un recurso no tema correspondente. A ventá emerxente permitirá seleccionar o tipo de contido a incorporar. Na parte dereita podemos ver unha descrición de cada elemento tras pulsar sobre el. Entre os máis útiles cabe destacar Ficheiro. Permite incorporar material como PDFs, PowerPoints, vídeos ou calqueira outro ficheiro. O tamaño límite é de 500 MB para cada arquivo. Páxina. Permite incorporar unha páxina web usando o editor de texto do campus virtual. É especialmente útil para textos de tamaño reducido ou para incorporar material externo como vídeos de YouTube. Tarefa. Permite proporlle traballos aos estudantes que estes fagan a entrega a través do campo virtual e que a continuación se poidan corrixir e avaliar. Proba. Permite crear cuestionarios con distintos tipos de preguntas e avaliar así os estudantes. Escolla. Permite crear unha única pregunta e ofrecer varias opcións posibles, por exemplo, para obter a opinión dos estudantes sobre un certo tema. Foros. Permite crear un espazo de discusión en liña onde todos os estudantes poidan participar aínda que non estean simultaneamente conectados. Conversa. Permite crear un chat, un espazo de discusión en liña onde os estudantes poidan participar en tempo real. Tras seleccionar a actividade de interese, pulsaremos sobre o botón Engadir para proceder a configurala e incorporala á aula.